Onde vai? Vai dormir. Ata mañá? Non, máis tempo. Canto? Ata a primavera. Tío Alfonso, Que? falta moito para a primavera. Carmela! Mire tú a nai. Tens que marchar. Ti non ves? Non, eu quedo. Ala, que a viaxe vai a ser longa. Bea, sai do baño. Queres terguer dunha vez, Por que? Hoxe non temos escola. Veña arriba, e que non pase o de sempre. Bo, nin o sábado se pode dormir aquí. Cando estaba papá... Sabes de sobra que papá xa non vive aquí, e non me leves sempre a contraria. Bea, sai do baño. Ainda me estou arreglando. Non sei como che pode levar tanto tempo. Mamá, fasme a cama. Non. Que che dixen, Brais? Cando sexades grandes xa poderedes facer o que queirades. Veña, vamos. Pero por que temos que marchar? Porque o digo eu e punto. Vamos a Miranda. Non sei que se nos perdeu nesa aldea. Non é unha aldea, é unha vila. O tío Alfonso vai se alegrar moito cando nos vexa. O pobre está un pouco desanimado últimamente. Non leva nada ben a xubilación. Sabedes que foi Alfonso que me animou a facer veterinaria? Pois para acabar facendo os teus labores, puideches aforrar o esforzo. Cando tiña os teus anos un verán en Miranda, botei o meu primeiro mozo. Chamábase Antón. Era guapísimo e tiña uns ollos preciosos. Coñecino nas festas do patrón. Sacoume a bailar e...
Afecta moito. Acábalo de preguntar. De neve en Miranda. Non? Pero hai moitas cousas para ver. Hai moitos animais e hainos de todas as clases. Aí a tedes, a vila de Miranda. Moi bonita. Ala, xa está vista. Agora podemos marchar para Vigo. Vaya sitio aí metido no fondo. E que casas? Son antigas e teñen moita historia. Ah. E viven sentinelas? Pois claro que vive xente nelas. Onde queres que viva? Veña, vamos. Razón, aos pícaros non lles falta ningunha. É case que todas as casas de Miranda están baleiras e andan mal de saúde. Pero non sempre foi así. Hai cousa dun século tiñamos o dobre de habitantes na vila. Pero a xente foi marchando para as cidades. Para a Coruña, para Caracas, para Bos Aires. É che ben certo que un non sabe o que ten até que deixa de telo. É como conto aquel dun que di... Como era? Dun que lle di ao outro: levo toda a miña vida andando polo mundo adiante e ainda non atopei o que ando buscando. Claro, o outro pregúntalle que é eso que anda buscando. E el contéstalle: o camiño de volta á miña casa. Por fin chegaste, sola. Oh. Si este mungallón como me drogo. Como estás? Vai máis frío dentro que fora. Escuspiriña a tua nai cando tiña os teus anos. Os mesmos ollos, o mesmo pelo. Se tal, cambio peiteado. Onde está o meu cuarto? Arriba, a terceira porta á dereita. Ben algo cansa da viaxe. Mira ti este Brais. Está feito un home. Era o qué? Cantos anos tes? 8. 10. Así é todo como pasa o tempo. E ti? E o qué? Cantos anos tes? Uf, moitísimos. 65, que che parece? Así é todo, como pasa o tempo. O teu cuarto é a primeira porta á dereita. Non lle tomes a mal. Están moi afectados pola separación. Eu xa vexo. E tú como estás? Ainda non me dou afeito. Se canalla, marchar con a nena de 20. 30. Que máis ten? Un home de verdade nunca fai eso. Non hai culpables, Alfonso. Xa había tempo que Carlos e máis eu tiñamos problemas. Foi mellor así. Non lle hai perdoar nunca o que vos fixo. Alfonso, o que menos quero hoxe é falar de Carlos. Sempre que veño teño ganas de velo outra vez, pero nunca está. Quen? O ourizo. Que ourizo? Tanto ten. Xa non lembro se foi un soño ou un recordo. Todo está tal e como recordaba. Non cambiou nada.
Viches, cheira todo como a él. Sí, a vello e a húmido. O tío Alfonso ten pinta de ser un pesado. Como mamá, debe ser de familia. Sabes cantos anos ten o vello? 65. A que é unha pasada. Que agobio. Que imos facer aquí metidos toda a fin de semana? Xa encontraremos algo. Podemos ver a tele. Que? Allá nos mercaron en branco e negro para ver o parte, máis lo que diciendo o tempo. Pero como non acertaban nunca, regaleina. Non pode ser. Sí, Brais, hai xente que pode vivir sen ver a tele. E que faz pola noite, cando chegas á casa? Sento diante do lume e miro como arda a leña. Ademais, non hai tempo para ver a tele habendo tantas cousas para ver en Miranda. Veña, vamos á praza, que hoxe hai feira. Mira como arde a leña. Está tolo. Mirade que ambiente, eh? E iso que é a feira do sábado. A grande que cada que a semana do patrón. É un milagre. Este ano tendes que vir. Era boa. E agora ven o mellor. Gusta vos os callos? Eu son vegetariana. E eu prefiro un chopicán. Un chopiqué. Non lles fagas caso, son un repugnantes coa comida. Pero a mí sí que me gustan. Vamos tomar eses callos de tempese. E os pícaros? Non, non xa quedamos por aquí. Xa nos buscarán cando queden sen cartos. Non vayas pensar que é tan doado desfacerse deles. Menos mal. Sí, xa postos a aburrirnos, mellor sós que con mamá. E aínda mellor só que contigo. Ata logo. Onde vas? Investigar. Hola, posme unha coca. Son 125. Que malos son. Malísimos. E meu pai é o responsable. E logo é o director. O sinto. Non te preocupes. Se tocan fatal. Pero é porque ainda se acaba de formar a banda. Ti non és daqui, non? Aquí tes. Ata logo. Moito me gustan os sábados, sobre todo pola noite. Si, eu. Tes pensado facer algo xa noite? Si. Quedar na cooperativa e seguir co inventario. Eu de ti deixaba o prolux. A cousa non ten tanta presa. Por que non te animas a ver esta noite logo comigo? Podemos ir tomar algo, que ali é moito papo. E quen sabe, se cadra, ainda cae algunha, cae moita cachonda por aí. Que? Esa rapaza é igualiña a unha moza que tive. Unha moza. Non sei se é animal, home, non ves que é unha nena? Podría ser túa filla. Digo que se parece a unha moza que tive hai moitos anos. Pois, consérvase moi ben. É escuspidiña a túa nai. Pois non sei que che diga. Eu vexolle máis co pai. Xa vou. Proba os nosos callos, a ver se che gustan. Teñen moi boa pinta, gracias. Nada. Xa vou, xa vou. Quen é ese que non nos quita ollo? É a peste. Chámanlle Silvino e Capador. E ten boa mao cos animais. Así que é o que se facía competencia cando traballabas. Que tal vos levabades? Va, digamos que ningún traspasaba a liña. A ver, acaba. Con que mate o cibo, chegas ao nivel 6. Home, o Blue de Deep Impact. Eso teño eu para a videoconsola. Déxame tranquilo, que me desconcentro se me fagan cando estou xogando. Quen é iso? Eu que sei. Será un madrileño. Momenteño. Un café dobre, ben cargado con gotas. Pero que café nin que carallo, miñoca. Non bicho o cartel que hai aí. Nesta parte do local non poden entrar menores de 16. Pois eu teño 17. Ai, sí, a ver o DNI. Os voucho demostrar. Xa verás, mira. Ai, non sei se o deixaría noutra chaqueta. Ai, deixaría, sí. Non sei, porque
Así que ela sobriña de don Alfonso, veterinario. E tío segundo meu. Sobriña miña nai. Chámame Bea. Eu Fanny. Chámase Fuku. Que imbécil. Coñécelo. Sí, é meu irmão. Non fago máis que meter a zoca. Non te preocupes. Algo imbécil sí que é. Espero que a tua nai non apareza por aquí, porque seguro que ainda podo meter a zoca un pouco máis. Non te preocupes. Morreu hai uns anos. Tranquila. Respira, que vas a afogar. Oi, que ben lle veu ao vello xubilarse, eh? Eu tamén quero un así para que me coide cando me retire. Madio, leva, xa me gustaría a min que me des unhas fregas unha como esa. E non a cousa que teño na casa. Non se seades animais, que é a sobrinha de don Alfonso. Oi, pois non está nada mal para ser da mesma caste como Mataburras, ese. Ala, veña, marcho que lle vou ver unha vaca aos da Regueira. Coa festa que hai hoxe, Silvino. Así xa aproveito para xantar con eles. Aí che queda, virtudes. Queda yo viño pago, don Amador. Deus cho pague, Silvino. Ala, ata outro día. Que ven acompañado, vexo, non como antes, que andaba sempre metido no medio das vacas. Pobres animais, agora sí que están mal acompañados. Raposo. Outra como esta quedas fora da banda. Vale, vale, papá, non te poñas así. Oíchesme? E mírame cando che falo. Xa me sei. Hola, son Fuku. Xo sei. Chámase Bea. E este Mingos. Hola, amigos. A que quedou ben? O que? Que vai ser? A que sou caralludo? Non o sei. Co barullo que fixeches co clarinete non dei escoitado a música. Bueno, ata logo, Fanny. Adeus, Mingos. A ver se nos volvemos ver. A que ten carácter, eh? Espera, muller, que presa tes? Aí lle vai este facer as beiras. A teu irmão non se lle escapa un, eh? Sí, pero con esta non creo que teña tan fácil. De aquí, a porta é o cido. De aquí ao fondo é o bar. Se queres beber algo, pídesme ou traiocho. Pero nada de cruzar esta liña. Estamos? Viña, Froilán, entre os ollos ese. O truco está en dispararlle seguido no peito. Sí, claro, e como sabes? Chegaches ti algunha vez ao nivel 6? Moitas veces. E unha vez cheguei ao 9. Era boa, ao nivel 9 nunca chegou ninguén. Pois eu non minto. Pois veña, home, demóstrao. E queda a tua nai, nena? Moi ben, pero non hai que na saque de Vigo. Pois dille da miña parte que este ano non me pode faltar pola festa do patrón. Que onde vai que non a vexo. É yo dicir. E a ti, alma perdida, que chai que facer para que me veñas pola misa, home? Como non teñas unha vaca de parto na sacristía, e agora nin con esas. Estou retirado. E dalle. Sempre o mesmo. Non me extraña que te botaran do seminario a rolos. Ala, deixo vos logo que vou ver de botar unha partidiña. Hasta logo. Así que te botaron do seminario, eh? E logo, que foi o que fixeches? Bah, unha falcatruada, cousas de rapaz. Sí, Silvino. Non. Hai pouco que marchou. Pero está don Alfonso. Alfonso, é pura de Penabade. Non, eu estou retirado. Ten unha vaca mala e a muller está moi preocupada. Ui. Sí. Miraches se si ten as patas hinchadas. Home, se cadra non é nada, pero aí con 20 mirada. Sí. Si chama Manolo de Pastoriza, é un bo veterinario. Pero muller é que eu... Bueno, veña. Bueno, vou para lá, veña, ala. Virtudes, cóbrame aquí. Vai, por favor, home. Pasou algo? Unha señora que ten unha vaca mala. Podo ir contigo? Sí, pero hai que ir polo material a casa. Hola, Alfonso. Oi, perdón. Nada, non foi nada. Anto? Carmela.
Pois Antón está igual que hai 20 anos. Eu non sei se levarei todo. Que fai agora, Antón? É o xerente da cooperativa. Ademais, todo o mundo lle ten moito aprecio. Xerente da cooperativa. Que non ia dicir? Ainda me acordo que non paraba de dicir que en canto pudese ia marchar de Miranda para ver mundo. Pois xa ves, quedou aquí. E además está solteiro. Leva as chaves do coche. Sí, pero conduces ti, coñeces mellor a zona. Non, eu aborrezo conducir. E logo? Quedei farto. Cando era veterinario andaba todo o día metido entre animais e co coche de un para outro. E non tiñas tempo para máis nada. Sí, de sacar o cheiro na bañeira. Cuidado, madrileño. Que non son madrileño. Pois non lle xogo mal, Tranquilo, ainda se ten que enfrontar ao cibor. Mete 20 pesos que se acaba o tempo. Me quedan cartos. Non pasa nada. Unha moeda falsa. Como nos collo gordo ese. Merda, quedou dentro. E agora que? Hai que mover a máquina. Máis forte. Oh, que carallo! Pero que lle facedes esa máquina? Por que a movedes así? Por nada. Non, por nada non. É que tragou unha moeda e non a devolve. E non me podedes avisar? Eu non sei se sodes parvos ou estades taladrados, E tú por que tes que dicir nada? Non sei. Foi o primeiro que se me veu a cabeza. Ides ver vosotros cando vos colla, Manda truco cos pícaros do carallo. Invítate a tomar algo. Imos aquí. O dono é moi bo tipo. Somos amigos. Xa che dixen que non. É que non te das por vencido. Non, Mira, e aquí todos os rapaces son tan pesados como a ti. eu son o que menos, así que non che queda outro. Tomamos algo. Noutro momento igual sí, cando non esteas de servicio. De servicio? Pero que o dis? Polo uniforme? Non o poño por gosto. É meu pai que me obriga. Ten as pupilas dilatadas e non se move moi ben. Sí, está hinchada. E que terá, don Alfonso? Non sei. Si comería ou bebería algo que non estaba ben. Tendes algún problema ca auga? Non haberá algunha fuga no Pozo Negro? Non sei. Onte estaba ben. Foi coas outras para o Prado da Figueira. Bueno, non sei, o mellor vai ser abrila e limpala por dentro. O Prado da Figueira. Hai unha figueira nese prado. E logo por que crees que se chama así? Sí, e dá uns figos buísimos. Pois está claro o que lle pasa. Claro, ten unha enchenta de figos. Como non o pensei eu? E que me quer dicir con eso, don Alfonso? É grave o que ten? Se non lle colle gusto, non. A vaca está borracha pura. Como vai estar borracha? É que comeu moitos figos, muller, e fermentaronlle no bandullo. Ai, miña pobre, que lle facemos? Non hai nada que facerlle. Que faga como todos, que a durma. Ao mellor mañá ten algo de resaca, pero nada grave. Tiñades que ver a vosa mai. Soubo que tiña a vaca nun momento. Non exaxeres, Alfonso. Non exagero nada. Fixo tan ben que pura de penabade pensou que era a miña sustituta. A vosa mai nunca debeu deixar de ser veterinaria. Sabíades que foi a primeira da súa promoción? A terceira. Bueno, tanto ten. Tiñas moito futuro. E se queres, podes volver a traballar. Es moi nova. Non digas parvadas. Non vou empezar agora outra vez despois de 20 anos. Ademais, como vive da pensión que lle pasa a papá, pois non ten falta de dar golpe. Así calquera. Bea,
Pero se é certo. Oiches, non lle vou dicir a tua nai como vos ten que educar, pero non consinto que lle faltes ao respeto diante miña. Vou falar con ela. E tú que miras? Agora é cando te pos a mirar pro lume. O vello ese non me ten por que falar así. Pois xa era hora de que alguén o fixese. Isto non pode seguir así. Xa sei que a separación vos está afectando moito, pero eu tampouco estou pasando nada ben. Pero pasou todo tan rápido. Hai uns meses aínda estábamos todos xuntos. Sí. Pero estas cousas pasan e a vida segue. Sí. Cada un polo seu lado. Non. Seguimos sendo unha familia, aínda que teu pai xa non viva con nós. Eu sei que agora as cousas son difíciles, pero xa verás como pouco a pouco nos imos a facer. Mamá, e crees que as cousas xa non teñen a man entre vos? Non o sei, Bea, pero se cadra xa é demasiado tarde. As nosas vidas deron un cambio e iso non quere dicir que teña que ser para peor. Nunca sabemos as voltas que podemos dar. Non me convence. Por moito que digas que é como ver a tele, non ten nada que ver. Claro que non. É máis tranquilo, sen barullo. Podo tomar un café? E deixes tomar café tua nai? Sí. Non me creo nada. Que si, home? Clariño, con moito leite. Pareceme raro. Pero se era che deixa... Brais. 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 Brais, é tardísimo. Veña, pasa para cá, manda. Aquí tes. Un pouquiño. Nada, veña. Un pouquiño máis. Non. Boas noites, mamá, boas noites. Boas noites. Ai, gracias, Clariño, como a mí me gusta. Como está a nena? Está ben. Non lle tiven que falar así. Irei falar con ela. Non te preocupes. Ademais, merecío. Non sei se os estarei consentindo demasiado. Ti que crees? Non sei. Como eu non tiven fillos, non sei como tratar os pícaros. Alfonso, cando dicías que aínda podía volver ser veterinaria, dicíalo en serio. Ti serías unha boa veterinaria de grandes. Pero en Vigo non hai vacas. Pero aquí sí. Pero eu non vivo aquí, vivo en Vigo. Ti podes vivir aquí. Esta casa tamén é túa. E Miranda quedou sen veterinario. E os nenos? Aquí sobra sitio para todos. É unha tolería. Non quererían vir para aquí. Carmela, chegou o momento de cambiar. Este é un bo sitio para criar os pícaros. E aínda poderías refacer a túa vida. Seguro que co tempo ata topas un home mellor co canalla ese co que casaches. Alfonso, por favor, non me fagas de casamenteira que non che pega nada. Tens razón. Antón segue solteiro. Queres má rexuntar co mozo que tiña os 15 anos? Meu pobre, non sei nin como se acordou de min cando nos vimos no bar. Boas noites, Alfonso. Antón acórdase de ti. Sempre me anda preguntando como che vai. Sí, home, sí. Vais a acordar. 20 anos son moitos anos. Por fin. Xa creen que non íamos acabar nunca. E que? Anímaste a vir a Lugo comigo esta noite? Entón, contesta, que estou a falar contigo. Perdona, Suso, que me dicías?
Dicía que si querías vir a Lugo comigo, pero vexo que tú xa marchache pola túa conta. Non será algo que pasou cunha que viche hai unhas horas. Carmela Carballo. Que tempos. Chama. Está na casa de Alfonso, o veterinario, non? Xa é moi tarde para chamar. Que a ser tarde, son as 11 ou por aí. Non falo da hora, senón do tempo que pasou. Hai 20 anos que non nos chamamos. Bueno, pois non é xa a ser outra. Queres vir comigo ou non? Imos queimar a cidade esta noite. Creo que tamén me pasou o tempo de queimar cidades, Usiño. Vai tú e pasa ben. Tú o perdes. Vale. Creo que é tarde para facer unha chamadinha de teléfono. Acordades vos o que vos dixen cando empezou esta historia? Si, aquelo de atopar o camiño de volta á casa. Pois, ás veces as viaxes non se fan no espacio, senón no tempo. Un soño que nos trae un recordo, un encontro inesperado na porta dun bar con alguén que non vimos en moitos anos. Todo iso pode nos facer volver moitos anos atrás e recuperar un sentimento esquecido. Ben sabedes do que falo, ou? Claro que unha cousa é recuperar un sentimento esquecido e outra moi distinta é ter o atrevemento dos mozos. A audacia é unha virtude que está sobre todo na xente máis nova. É vos así. Pero ti estás tolo ou qué? Perdón, Alfonso. Per que faz tirando pedras contra a miña casa? É que quería falar con Bea. Bea está na fiesta da esquerda. Ah. Non, máis pedras non. Espera que aviso eu. Gracias, Alfonso. Perdón, Alfonso, é que non escoitaba cos cascos. Pásache algo no nariz? Tens unha visita aí fora. Unha visita? Sí. E non fagades moito barullo, voume deitar. Ata mañá. Es ben insistente. Xa. Mira, se vou de paisano. Sí, moito mellor. Que? Apeteceche vir dar unha volta? Ah, é que xa estaba deitada. Bueno, entón nada, xa nos veremos, Hei, se queres, podemos quedar para mañá pola mañá. De verdade? As 11 máis cedo. Ás 11, non, é perfecto, perfecto. Sabes onde queda o metralla? O bar ese do teu amigo. Sí, ese. Vale. Bueno, pois entón quedamos así, As 11. no metralla. No metralla. As 11. Bos días. Hola, bos días. Como te lo nariz? Como fixeches eso? Que cho conto o teu amigo? Meu amigo, Fuco. Non cho faría el. Foi un accidente. Que queres almorzar? Vou dar unha volta. Comemos ás 2. Se cadra non veño comer. Pero mira que marchades ás 7. Bos días. Hola, bos días. Como te no nariz? Os vellos rosmos como a min, hinchanos de cando en vez. Ah. Que queres almorzar? Café. E deixeche tomar café tua nai? Sí, con leite e nunha cunca grande.
con leite. Bos días. Hola, bos días. Que che pasou no nariz? Hinchalle de cando en vez porque é un vello resmón. E ti que fas con esa cunca de café? Deu-me Alfonso. Pero como lle das café ao neno? É que me dixo que... Vas ter que mirar eso do nariz. Pódeseche infectar. Tes por aí un antiséptico? Non, ali non. Ah, pois cámbiome e vouche eu á farmacia. Cal está de garda? Aquí en Miranda non hai, a máis próxima está a 20 kilómetros. Pero podes ir á cooperativa, ali a Anchoter. Pero se é domingo. Pero a quen ha de ver? Xa. Mira que es liante. E ti, nada de café. Agora que marchei, dasme a cunca de café. Cala, farsante. Mira que mentir yo a un vello. Tres de botas e 4 máis de luvas de traballo. 3 de luvas de traballo e 4 de botas. Non, home, non, ao revés. 3 de botas de traballo e 4 de luvas. Deixa, Susiño, xa o apuntarei, anda. Cantos sacos de penso temos que pedir? Espera. Bos días, non terán un antiséptico? É que a farmacia está pechada. Ai, sí, un momento. Pillónos de milagre. Porque os domingos non abrimos, pero como estamos co inventario... É vostede a sobrinha de Alfonso, verdade? Canto é? Non lle pode cobrar eso. Está ben así. Suso, mira como está isto da humidade. Hai que facer algo con esas goteiras. Antón. Caramela. Perdoa polas trazas, pero que me colles en pleno inventario. Non te preocupes, só viña por un antiséptico. Vai, home. Así que esta é a cooperativa. Sí. Queres que che ensine? Sí, vale. Veña logo. Xa verás que invernadoiros temos. Tú mira, eu toda a noite trasegando o garrafón e ninguén se fixou en min. E este, un domingo pola mañá e sen sair de Miranda... Escarallaron a máquina, tío. Vou ter que cambiar da peza. Quen? Quen vai ser? Os pícaros eses do Dema. Pero xa volverán, xa. E teñen o vicio do xogo metido no corpo. Que te dixen? Teu irmão é unha máquina coas tipas. Estea falando con ela non quere dicir que ligara. Pois sei que antes estivo con ela toda a noite na súa casa. Sei que ela levaba un camisón tipo picardías. Polo que eu sei, tiña posto pixama e sostivo 5 minutos na porta. Bueno, muller, era de versións para todos os gustos. O que non sei é como atrae aquí. Que o dis por Mara? Sí. Vai cos pés en Santiago. Que fenómeno. Tiño todo pensado. Mando en vez de ir ao ciber. Eu non volvo. Seguro que me tralla aínda está cabreado. É todo por culpa dese madrileño. Pois aí ven. Que facedes? Salvar moscas. O onte estivo ben, Case nos colle o gordo ese. Sí, pero agora tennos fichados. É todo pola tua culpa. Porque guiñese por dicirlle que quedara a moeda dentro. Non foi por medo, que non sabía que dicirlle. Eu non son un cadiñas. Ai non, pois a ver se te atreves a tirar este petardo. Pois claro que me atrevo, nin que fose tan difícil tirar un petardo. Pero dentro da igrexa. Vale. Pero agora, que están na misa. O último que o fixo foi un seminarista hai moitos anos. E colleron nos curas e botaron no do seminario. Desterraron-no. Pois sí, xa daquela eu era moza de Carlos. Despois casamos, tivemos 2 fillos. Eu deixei o traballo e vivimos felices. Ata que hai cousa dun ano, Carlos me deixou por outra. Algo xa sabía, sí. Sinto.
Non pasa nada. Non é a fin do mundo. E ti? Non casaches? Estiven a piques de facelo, pero ao final ela decatouse de que merecía algo mellor que a min. Recordo cando dicías que querías ser abogado. E facer moitos cartos e ir vivir a unha cidade con cines e restaurantes. E fixe, non? Pero volví. E por que volviches? Se cadra porque cando estaba lonxe me decatei de que todo o que tiña estaba aquí. Houve un tempo no que todo isto non eran máis cachairas ermas Montepelado, Fulgueiras. Meus avós, e os teus, e os avós deles traballaron esta terra toda a vida. Eran labregos e esta foi a herdanza que nos deixaron. A terra? Non, algo máis importante. O traballo da terra. Saber onde se dan mellor as maceiras, onde está a mellor auga, ou mesmo cal é a mellor época para sementar. Foron coñecementos que fomos adquirindo con moito traballiño e ao cabo de séculos. E esa é a cultura que nos deixaron. Sería unha mágoa que se perdese con nosotros, non? Estou te mareando con parvadas. Non, nada deso. Gústame o que dis. E como o dis. Antón! Home, Rodil, é tú por aquí? Ben deito de que estades aquí aínda. A ver si tes isto. Que cho recomendou o veterinario da pastoriza? Non, foi Silvino. É que teño unha vaca preñada que non fai de ventre e que está moi hinchada. Pois ela é veterinaria. Sí, pero eu... Veña, muller, botalle un ollo ao pedido. Home, a verdade é que isto está contraindicado se a vaca está preñada. Pódelle provocar un aborto. E que facemos? A vaca está próxima. É que, sen saber o que ten o animal, tería o que ver. Ya que esperas? Rodil vive aquí, ao lado da volta. Vai con ele. Pero é que eu non sei... Tanto me ten que veña Silvino como que veña vostede. Eu o que quero é que a vaca e o xato queden ben. Eu por min facía o perdón a moder tema moi controlado. E se o fago, vai saber que fun eu. Claro que se non queres... Alá vou. Vai non facer, Tato? Xa veredes como se bota atrás. Fixo! Vamos, vamos! Veña, corre! A ver como saes desta! Ostras, sen encheronse os pantalóns! Teño os pantalóns! Xa virás por eles cando canses de andar co cu ao aire, Valdreu! Carai, creo que despistamos. Sí, mas pagar. Case me collan pola túa culpa. Veña, home, que non foi para tanto. Que non foi para tanto? Como se che ocorre pecharme a cancela da igrexa? Eu que sei, será porque levo demo dentro. É o que di miña mãe. Cala, cala. A ver agora como lle conto a miña nai que perdín os pantalóns. Tranquila, home, xa inventaremos algo. Sí. Carmela. O beijo. Hola, don Alfonso. Ah, non é Carmela. Hola, rapaz. Como están os teus pais? Moi ben. Alégrome. E que faz ti agochado? Pero que faz en calzós? É que perdín os pantalóns. Que perdiche os pantalóns? Onde os deixaches? Na casa de Deus. Impertinente. Esa non é unha resposta. Veña, Alfonso. Tío. Seguro que ti tamén os tes perdido algunha vez. Só unha vez. E foi por culpa do pai da rapaza que viña con a escopeta. Pero bueno, iso que vos importa. Eu xa tiño 18 anos cumpridos. E vosotros sodes unhos mocosos. Pois... é máis grave do que esperaba.
Silvino dixo que non era máis ca un cólico. Non. Nada que ver cun cólico. Ten unha torsión de matriz. Está segura que non é un cólico? Segura non estou de nada, pero o que sí sei é que ou lle axudamos a parir a vaca ou o becerro e máis ela poden morrer. Non será mellor darlle o que dixo Silvino? Non, eso só pode empeorar as cousas. O mellor é que chamen un veterinario. E vostede que é? Veterinaria. Que, Rodil? Que fai esta aquí? Nin eu, nin ningún profesional que se prece diría que o que ten esta vaca é un cólico. Si, pois moi profesional és tú, que andas pola lama como se queimara. Son veterinaria. Teño o título colgado na parede da miña casa en Vigo. En Vigo? Xa teño oído que en Vigo hai moitas vacas. Pero vostede sabe de vacas, non? Fun a número 3 da miña promoción. E é o comandante na lexión, e a min que me dis con eso? A ver, di, que ten a vaca? Non o sei con seguridade. Pois se non o sabes, como carallo vas facer para que se poña ben? Eu só digo que a vaca pode ter unha torsión de matriz e que se cadra hai que practicarlle unha cesárea. Hai unha cesárea. E vas a facer tú? Non, eu non sabería, hai moitos anos que non o fago. Pois entón o mellor é que marches para onde as túas vacas de Vigo, que aquí non faz falta ningunha. Está ben, a vaca é súa. Se a quere matar, non vou ser eu a que llo impida. E outra cousa, se vin aquí foi para botar unha man desinteresadamente nunha emerxencia. Por iso levo esta roupa e ando así pola lama, porque non levo calzado axeitado. Pero sei andar pola lama tan ben ou mellor que a ti. E agora tamén vas poder presumir de nadar no esterco mellor que a min. Carallo, que veterinario. Xudalleiro, dis. Ois, tío, non terás ti uns pantalóns da miña talla? Pode ir a casa e trae chuns. Deso nada. Antes tedesme que dicir que foi o que pasou. Pois non sei se os deixaría no váter do metralla. O chamaré unha metralla. Non! Claro que non. Condanados. Porque é unha trola, verdade? A ser tua nai. A ver como lle contaste isto. O cura, como sabería? Non sei de que me falas. Hai un ana que os rapaces volveron repetir a túa fazaña dos tempos do seminario. Botaron un estralo no medio da misa. Tal como fixeches tú por aqueles anos. O teu tío é desterrado. Como é que ainda está no país? Eu pensando que era un vello parvado. Xuroche que desta vez non fun eu. Non, se che dixen que foron os pícaros. Pero unha cousa así non lles pasa pola cabeza a eles sós. Detrás desta falcatruada está o teu vicioso anticlericalismo. Tú incitáchelos. Eu non teño nada que ver con eso. O que o fixo xa aparecerá. Mira, mira. Teño os pantalós. Quedaronlle colgados na rella do atrio. Non se vai a ter razón San Pablo. Nulle erratur, deu non irridetur. E supoño que saberá o que quere dicir que tamén papache seminario abondo. Carmela, que che pasou? Vou coller as cousas. Marchamos en canto me dea unha ducha. Está mal, asa polo divorcio. Como ves, teño que falar con ela. Así que, xa me desculpas, paro o carro. Eu non me vou daqui ata non aclarar isto. Pois parece mentira que se dean estas casualidades, tío? Pois eu marcho. Teño que preparar a miña má antes de que fale con Don Amador. Pois aí non ven,
Eu tamén. Has volver? Non sei. Supoño que sí. E senón, veme verte a Vigo. En canto saco o carné de conducir, vou. Marcho. Marcho, don Alfonso. E gracias por non chivarse. Hala, vai para casa, anda. Tú vasme a explicar a min por que se che deu por tirar petardos na igrexa. E a ti? A min que? Por que fixeches ti? Ti fuches o primeiro. Eu que sei, cousas de rapaces, por ver quen era o máis valente, eu que sei. Eu tampouco sei. Levarémolo ao sangue. Paseino moi ben. Eu tamén. Gustaríame quedar máis tempo, pero non pode ser. Esperas volver, non? Non o sei. Non creo que miña nai queira volver en moito tempo. A ver, a daxe un bico ou non? Non sei. Pensei que te podería convencer para que quedades comigo. Pero volvemos ao de sempre. Só outra vez. Xo sei, Alfonso. E case o consegues. Pero a vida non é sempre como un quere. Adeus, nena. Ata a próxima, Alfonso. Vas vir a Vigo? Pois claro. Apura, Brais, que é tarde. Adeus, rapaz. Adeus, Alfonso. Pois ao final tiñades razón. Non vos tiven por que obrigar a virdes comigo a Miranda. Xa non vexo a hora de chegar á casa. Eu non quero volver para Vigo. Que? Que me gustaría quedar aquí máis tempo. A min tamén. Non hai quen vos entenda. Onte tiven vos que arrastrar ata aquí e hoxe? Onte non sabíamos como era isto. Ainda así, gracias. Gracias por qué? Por arrastrarnos ata aquí. Ti pensabas que nos ia gustar. E cando unha toma unha decisión, ten que defendela ata o final. É o que sempre dis. Por que paramos? Porque me acabades de abrir os ollos. Entón volvemos para a casa de Alfonso. Non imos á casa de Alfonso. Por qué? Porque hai algo do que estou segura e vou non facer. Tranquila. Ai, bonita. Igual tiñas ti razón, se cadra non era un cólico. Eso xa o sei. Haberá que facerlle a cesárea. Ímolo intentar colocando o becerro. Tranquila, tranquila. E despois tirando por aí. Ai. Aí está. Tranquilos, tranquilos. Aí vai. Tira máis dereito, tira máis dereito. Aí está. Afrouxa un pouco. Espera. Ahora, tira ahora. Carallo! ¡Dale, Carmela! Pero tira máis. Aí está. Carallo. Aí o te, Rodín. Está costoulle, Ai, pero bonito, eh?
É grande. Silvino. Ei, doutora. Pois a verdade é que non estivo nada mal. Eso é unha desculpa. Foi unha pasada. Non sabía que ti souberas facer unha cousa así, mamá. Eu tampouco. Pois, por moito que nos pese, imos ter que pasar pola casa de Alfonso. Toma! Necesito unha ducha, non podo chegar a Vigo con esta pinta. Tome. Veña, vamos. Ata outro día. Ata logo. Coire do becerro. E despois tiramos todos do xato. Foi unha pasada. E tiñes que ver a mamá. Que forza tiña. Bueno, eu marcho. Onde vas? A Tometralla. Hoxe tamén quedamos a dormir aquí. Non marcharemos para Vigo agora, non? No, claro, muller, claro. Seguro que vai ligar. Pois que ligue con alguén que sabe chamar á porta para entrar nunha casa. Aí ven a heroína dos xatos. Toma un café que ben o mereces. Ai, que gusto. Que quentiño está. Xo. Pensei que marcharas. Marchei e volvín. Pois alegro-me ben. Non é normal ver ourizos neste tempo. Debería estar invernado. Non, xa espertou. Se cadra vai dormir outra vez. Non? Para ele xa rematou o inverno. E non moi segura. Como é que sabes tanto de ourizos? Queres un café? Veña.